Esta é a espectacular imaxe de saída que deixou este domingo a clásica travesía de Foz, este ano con récord de participación. Bos datos para o club local organizador desta cita. Normalmente xa hai unha participación alta, pero este ano estamos rozando os 500 deportistas. Preto de 500 padexeiros con 300 embarcacións de 32 clubs de toda Galicia e Asturias remaron 12 km nestas augas focenses, amosando un alto nivel de competición do piragüismo, nunha xornada que destacou polo bo tempo. Vienen clubs de Asturias, clubs de toda Galicia e o nivel é moi alto, é a máxima categoría de travesías. E bueno, moi duro. A nivel general, con el día que ha hecho hoy e un pouco acompañado a climatología, yo creo que hoy ha estado unha prueba de 10, o sea, unha prueba bastante buena. Bo tempo e bastantes boas condicións do mar agas no último tramo no que as ondas fixeron máis dura esta prueba. Salimos moi ben, pero despois contra arriba estaba marea baixa, entón costaba un montón, pero fomos collendo ritmo pouco a pouco e despois a chegar hacia boga xa era baixar e xa fomos apurando para chegar rápido para a meta. Bien, bien, bastantes olas e tal, pero bueno, bastante guapa a prueba. Houbo de todo, algunhas decepcións. Divertida, pero nos fallou aí el timón. Tuvimos que bajar, volver a colocarlo, pero, bueno, bien. Pero a proba con máis de medio século de vida nunca falla a nivel deportivo. A mí gostame moito, porque como hai K1, K12, hai moitos barcos do equipo, estamos todos remando xuntos aí, a vez, pois mola moito. E quen se acercou xe, pois, a ver o desenrolo das competicións, pudo ver, pois, eso, unha gran cantidad de piraguas na ría, o cal, pois, nos enche de lericia, non só a federación, sino tamén o club organizador, non? Finalmente, na regata que partía moi axustada, triunfaron os asturianos, que foron os máis rápidos en K2 e K1. He venido varios años aquí a Foz, pero nunca me había coincidido ganar e, bueno, tenía ganas de participar e poder llevarme la victoria aquí en Foz. Por lo que estoy bastante contento. Esta regata, unha das clásicas da provincia, supón un importante pulo económico para a costa lucense. Esta competición pois é unha das máis antigas da nosa provincia, de aí pois esta aposta polo piragüismo dende a Diputación de Lugo, con esta colaboración pois de nada menos que de 7.000 euros para poder levarse a cabo e dinamizar así pois tamén a nosa comarca. É un éxito absoluto de xente, de deportistas, de moita xente tamén que aproveita o día para visitarnos. E a verdade é que, bueno, pues benvidos sexan estes actos, darlle a enhoraboa, por suposto, ao Club Kayak. As autoridades docentes colaboradores foron os encargados de colocar as medallas, os gañadores en cada unha das categorías, en kayak e canoa, tanto en masculino e femenino. Os trofeos por equipos levárono en primeiro lugar á cidade de Pontevedra, segundo, as Torres e terceiro.